Pois no 2013 empezou todo. Como dicín a Bea, pois foi... Foi aquí en Vigo, estaba traballando e vine a pasar, unha vez e outra, unha vez e outra, e a rapaza nunca se fijaba, mira pa, nunca se fixaba, mira pa mí, non? E, bueno, pois, pues, decidí tomar a iniciativa. Cando iba a traballar, tirábame pedras. Así, pa que mirar, a ver se mira, non? Porque nunca miraba. Non miraba porque eu pensei que era dotillado. E chamou-me a atención a moza. E se non me gustara, non, non lle lanzaría pedra. O sea, pedra, eso dice todo. Eres terciopelo e piedra. Agua y arena. Bueno, co tempo, pois, descubrín que traballaba nunha cafetería. Sí, dime conta por casualidade. Fun ali porque nunca fora. E apareceu-me pola cafetería como un cliente habitual. Viña a tomar as magdalenas co café con leite. E despois, pouco a pouco, xa viña a comer co seu irmán e todo. Pouco a pouco, pois, claro, normal. Entre ele o café e tal, unha cousa e outra, as magdalenas e tal, pois fun enganchando ali, non? A ser un cliente asiduo, a estar ali sempre. Déjate amar, mi vida, déjate amar. Solo quiero hacerte feliz. Sí, co tempo, bueno, contaba cosas da miña vida e, bueno, surgía o tema. Pero, bueno, surgía pero sin planealo, vamos. Parábamos de todo. Sí, me gustaba Bea porque transmitía algo que, además, moza non encontraba. Alegría, alegría e simpatía. Mi jefa dixo, a él lle gusta ese tal, pero dixen, pode ser que estea casado, teña fillos. No, eu de muller e fillos nada, estaba totalmente soltero e libre, disposto, recién matriculado. Sí, decidí pasar hacia un día, deseille por na cafetería, deseille unha nota. Máis que unha nota, deixome unha tarxeta co traballo que tiña, que albañel. Como o teléfono e tal, non? Tardou con que contestar, porque claro, ela tería súas dúbidas. Resulta que como estaba traballando, me tira no bolsillo. Descuidei, me deixen ali no pantalón. Pensaba que o ben melloraba ou ben estaba me poñendo a prova. Nada, meu pai atopou a nota e xo me mira ben esta nota, que é isto? Entón saludei, no dixen, hola, que tal? Puxen así. E foi que me xo, hola, tomamos un café, xo? O 17 de junio de 2013 recibí ese WhatsApp. Así, sí, casi 7 da tarde. Quedamos ese mesmo día a noitiño, casi. Esa cita, puxeme toda guapa, non maquilleime, fun con unha falda e un nique bonito. Sí, e pareceu moi, moi preparadita, moi... Moi como ten que ser a cita, non? Moi, moi, non? El collou e levoume a unha cafetería con vistas ao mar, todo moi bonito, tal. O primeiro que fixo foi enseñarme o DNI. Eu tiño medo que ela tuvera que fora máis xove ainda. Tiño que mostrarme para eu preguntarlle a ela, para preguntarlle a unha muller. Como cabaleiro hai que ensinar sempre o... Non lle podes preguntar a unha muller. A ninguna muller se debe preguntar a ela que ten. Hai que mostrarla, logo, ela se quere dalo, digo. A partir de aí, as quedadas foron constantes, pero non, claro, non había bico porque as cousas hai que esperalas. Ah, non, para nada, bicos non. Case tres meses. Digamos que tiña que ser unha cousa segura e, aparte, creo que tiña que surxir así. Felipe es una persona que le gusta ir despacio, pero sin pausa, en el tema de las relaciones. O que tardara, da igual, un mes, unha semana... Eu quería esperar, pero non tanto. Dos como moito. Bea é única, é alegre. Simpática. Está moi mimosiña, moi extrovertida. Responsable. Nada que ver co que se ve, porque é moi madura. E teño moito, moito carácter. Eu sei o que quero, cando quero. E fajome inocente moitas veces, para que a xente non me entenda. Pero sei o que me refiro.